convocado, todo o mundo, vamos, recibimos unha notificación da que se convoca e será público. En todo caso, ese tema ides elevalo ao Consello en posteriores coordinadoras, ides acordar elevalo ao Consello en posteriores coordinadoras? De momento non está no último día. Se non chega o momento de tratarlo, trataremos evidentemente e pues, todo o mundo sabrá. Con cal nos preocuparemos que así non me sirve. Bueno, pero non sei se pensades incluílo, por exemplo, a semana que ven. De momento non ¿Ides está... decidirlo hoxe? No, eso non se decide unha semana, pode decirse sobre a propia semana, bueno, as cosas que van teniendo máis relevancia, se van incluindo como último día, pero en todo caso, como enseña un momento, se o momento chega, porque hoxe expliquei tamén a semana pasada, cando hacemos todos os medios, que era unha solución política, adicional, se o tema non se solucionaba nun plazo razonable, porque falei no caso de ultimátum, é posible que non quede unha solución nun plazo razonable. Entón, bueno, non se pase, se non hai acontecementos, pois faremos depois as cosas, pero en todo caso non será no día de hoxe. E falabas de 7 días. Eso, falamos unha semana. Esta semana expirou... Sí, no, pero xa expliquei en comparecencias posteriores que non se trataba en ningún caso de un ultimátum e que quería ser máis que unha situación orientativa e aprobar. Muchas gracias por el interés.